fanse contratos a homes con a xornada completa, cando a nos se nos fan contratos de dúas horas. E desde a empresa se nos di que o traballo da muller é complementario con as labores da casa. O sea, unha muller non ten dereito a ter unha xornada digna como a dun home. Entón sentímonos discriminadas. Nos o que pedimos é ampliar a hora de entrada de 5 a 10 para ter 5 horas de xornada, para beneficiarnos tamén da cotización para a xubilación, porque nos temos xornadas de 35 horas semanales e con 5 horas vemos tendo casi a xornada completa para a cotización, para ter unha cotización digna. Unha xubilación digna. Unha xubilación digna. E non miramos o problema. Entón, claro, por iso é a nosa reivindicación de que queremos unha xornada digna, que queremos unha xubilación digna, porque levamos moitos anos traballando nos colexios públicos e que acabamos pois para ter unha xornada mínima, o sea, unha xubilación mínima, pois temos que traballar 30 anos. E iso é injusto. A actitude do Concello de Vigo foi en todo momento foi desconsiderada, non vimos que tuveran interés por amañar nada, o contrario. Ábrese o conflito a través do Concello, non tuvemos ningún tipo de resposta positiva, co cal xa había moitas cuestións que xa incluían a empresa, entón decidimos intentar negociar coa empresa unha serie de aumentos de xornada. Eso non foi posible, co cal en unha asamblea de traballadoras pois se decidiu ter pois unha convocatoria de folga. Pois me gustaría destacar tamén un comentario que fixo a conselleira, que decía que claro, que as mulleres que con dúas ou tres horas que xa estaba ben de traballar, porque non rendía igual unha muller traballando dúas ou tres horas que traballando a xornada completa. Entón a mí me gustaríame decirlle que si ela traballa dúas ou tres horas, pois que vaya devolvendo os cartiños que cobra ademais. Laura, escoita, queremos solución. O alcalde non supo estar no seu lugar para nada, porque mostrou en todo momento unha indiferencia hacia nós, hacia os colexios, porque daba allí igual que os colexios estuveran sen limpar, daba allí igual o colectivo que estuvo na rúa durante 23 días. O único que lle preocupou foi cando empezamos a facer seguimentos, que acompañábamolo a facer as inauguracións das obras. Eso sí que parece que lle molestou, porque non quedábamos ben na foto. Entón, foi o único que lle preocupou. Cando se lle preguntou que isto nos parecía unha locura, é dicir, é imposible que estén 12 mulleres traballando nun colexio, porque se reducen os tempos de traballo se pelearían unhas con outras para poder facer a súa labor, a súa limpeza, nos dicen que é un problema de paro. Eles entenden que é preferible que estén 4 mulleres en un colexio traballando 10 horas a que traballen 2 20 horas.
Cando lle decimos e insistimos que temos un problema serio coa cotización, coa subilación, porque compañeras con 20 horas terían que estar traballando 25 anos para poder ter cotizados 15, se nos dice que poden traballar en outros centros, xa que son traballadoras a tempo parcial. Nos temos conocimiento de que si cando a Xunta, cando a delegación tiña conocimiento de que algún colegio iba a pechar por falta de higiene, entón era cando mandaban a cuadrilla destos homes a limpiar, escoltados por a policía local. Alcalde, dimisión por esta situación. Alcalde, dimisión por esta situación. Alcalde, dimisión por esta situación. Pero digo que hai como un posicionamento da empresa a favor da UGT. Eso se demostra e se demostrou nas eleccións sindicais, que levaban xente a votar nos coches, os levaban certos encargados que pertenecen a UGT e o propio personal da UGT, levaban a xente a votar e un pouco amenazándolla de que se votaba pola CIGA, pois evidentemente a empresa iba a tomar represalias. Conseguimos, de todos os xeitos, loitando contra estas cuestións, que para mí son moi graves, en unha central sindical, conseguimos manter a maioría. A partir de aí, a empresa empreza a boicotear absolutamente todo con respecto a CIGA, a relación social e a relación laboral e a relación sindical que ten que ter co comité e co sindicato, e vemos que constantemente o que se nos está dando é paus, ata que chega ao extremo de despedir a unha compañeira que é delegada do comité de empresa por ter unha discusión en un momento da folga con unha compañeira que estaba facendo de esquirol. Eso denuncia polo penal, no penal sale evidentemente con unha multa de 40 euros por discutir no centro, pero a empresa aproveita ese altercado para despedila. Pois se me comunica un despido porque cando estábamos en folga unha compañeira estaba traballando, entramos, eu, que era delegada sindical ao colexio, a falar con ela, e a decirlle que non traballara. Entonces ela diz que se lle insultou. Entón fixo unha denuncia na policía. Entón a partir de aí perdín o xuicio porque era polo penal. E despois entón a empresa toma medidas de despedirme. Isto foi a finales de xuño. A empresa, é que a empresa, eu fun a falar con a empresa, con o jefe, el me dixo que contra min que non había problema ningún, pero que claro, que el tamén viñan de outras personas que lle mandaron, de que aí hai unha bola montada que... Entón, as compañeiras ven en principio, pero claro, despois con o tempo se iban cansando, se iban agotando e cada vez quedábamos menos. O noso alcalde, Abel Caballero, de menos palata, un neno pequeno. Bueno, pois como decía antes, que todas as características que se dan de represión sindical, de precarización no traballo, incluso de discriminación por xénero, porque hai unha discriminación por xénero en este sector e sobre todo en esta empresa. Todas as características que temos, coa capacidade de loita que tuveron as traballadoras, que foron presionadas, cando son mulleres que a maioría delas teñen cargas sociais na casa, cando ademais estamos falando de compañeras que están a tempo parcial e estamos falando que estuveron resistindo 23 días de folga, con estas todas características e ademais coa empresa que as amenazaba constantemente, creemos que, ou polo menos a Federación de Servicios, e eu personalmente digo que nunca podemos estar máis orgullosas dun colectivo que desde o primer día hasta o día de hoxe estamos falando de conflito de duración de 2 anos. En 2 anos de conflito, desde que se iniciou en xullo do ano 2010, hasta hoxe, é dicir, siguen coa loita día tras día. E non hubo, en ningún momento, ningunha que quedara no camiño. Non está pasando que este señor é idoso.
Y prego a la persona que está a interrumpir el pleno que guarde silencio. A min gustaríame que moitos outros colectivos maiores ou menores tuveran a suerte que temos nos de ser un colectivo unido. Porque a pesar de estar espallados por toda a ciudad, porque non traballamos xuntas, estamos en 57 centros por toda a ciudad. E cando surxe unha cousa así, somos moi unidas. Entón me gustaría que colectivos foran grandes ou máis pequenos que miraran que a unión é moi importante. Que a unión é moi importante. Claro que isto non ven da hora. A unión nosa ven de isto de xa un traballo das miñas compañeiras de hai moitos anos, que levan 20, 30 anos. Merece a pena. E sempre loitamos moito para chegar a onde estamos con un convenio propio. Gracias a loita que levamos. E agora se está perdendo todo. E loitamos mucho, pero conseguimos porque estábamos muy unidas. Por una jornada, por una jornada.